A Marcelino nunca lle importou facer a maleta. Emigrou ata en dúas ocasións, a primeira a Suiza e despois a Venezuela, polo medio servizo militar. En Suiza traballou na construcción. O que peor levaba non era o tema do idioma, aprendeu a desenvolverse co alemán e tamén co italiano. O que menos lle gustaba era o clima. Alá traballei na construcción. Eran os contratos de 9 meses. En diciembre viñamos, despois íbamos en abril ou así, que pola neve, chovía moito, nevaba moito. No seu seguinte destino fóra das nosas fronteiras xa non ía pasar frío. Pasaba un día por diante alí en Ourense, na doctor Fleming, se conoce, había en gestoría. E dixen: "Vou preguntar cuánto vale un billete a Venezuela". E preguntei, 75.000. Tiñas desde que viñera da mili, que alí no pueblo dábanche, cando ibas á mili, os veciños tamén che regalaban algo. E eu tamén trouxera de Suiza. Pois desde despois aínda me quedaron esas 75.000 pa quitar o billete a Venezuela. Non preguntei en cuánto valía o billete e tal, pero pensei que o mellor tardaba e tal. Nunha semana, e dixen: "Agora como lle digo á miña nai que me marcho?" E tal, e me comentei, e dixen. E ela fun coller o avión a Madrid, nun taxi desde aquí a Madrid. Iba á aventura, e cando chego ao aeropuerto, vin unha mao que me saludaba, e digo: "Que me conoce a min?" Sí, e era un parente noso, que lá ya alguén llo avisou, que estaba no aeropuerto na Guaira, esperando. Sí. Aqueles 7 anos di que foron os mellores da súa vida. Paseino en grande, en grande. Alí primeiramente empecei na construcción, pero despois eu comía había unha pensión e a dueña eu comía coela. E díxenlle un día, si eu compraba isto, e yo te la vendo. Ni me preguntou se tiña, levaba alí 3 meses. Se tiña diñeiro, nin se non tiña diñeiro, e yo te la vendo. Dixenlle: "Sí, pero a mí faime falta unha muller pa cociñar e pa..." Que tiñamos habitacións e tiñamos comedor, tiñamos unha barra fora. Eu traballaba moi ben, moi ben, moi ben. E alí botei 7 anos. Fixo moitos amigos e nunca perdeu o contacto coas raíces grazas á Irmandade Galega. Ao tempo había moita xente. E de Celanova había un sitio que lle chaman o Junquito. Ali todos os negocios eran dos de Celanova. Facían os chourizos como aquí. Claro. Sí, mataban, era un sitio moi... Pero moi ben, moi ben, eso, que podo dicir é ben. Un bo día decidiu volver a Fraga en Lobeira e cos aforros que traía montou unha granxa. Recórdome cando fixemos o destierro, era así monte, non? E chegou unha señora e ponse. E si, e dixen: "Que pasa?" Onde viñeche gastar o teu diñeiro? Neste monte. <laughs> Daba moito traballo porque tiñamos de porcas de recría, non? Parideiras, e despois o cebo. Sí, pero daba o tempo daban diñeiro, daban. Daba traballo. O traballo daba pelas parideiras, había que atender os partos, había que... Pero ben. Claro. E hai que seguir. Hoxe segue con preocupación todas as noticias que chegan de Venezuela. O país deixou unha fonda pegada nel. Sempre estou atento, sempre, sí, sempre estou atento. Porque para mí foi bo, eu estuve moi ben. Había moitos, porque sabes que envidia existe. E moitos, claro, chegaban e dicían, coño, aínda chegou onte e xa ten negocio, pero porque me botei pa diante. Agora disfruta da vida, non quere saber máis do traballo. Di que por non ter non ten ningunha triste pita.